Imos coa información deportiva. Semana Santa para esquecer na primeira futgal. Dupla derrota de Puebla, Valiño e Taragoña e de duplo empate do Unión no grupo 5. A esteirana tamén caeu nos dous encontros que disputou. A dobre xornada que xogaron os equipos da primeira futgal non foi moi frutífera para os conxuntos da comarca. A meirande parte deles perderon cos seus dous rivais, agás a Unión, que puido sumar 2 puntos. O Puebla, oficialmente equipo de preferente para a vindeira campaña, baixou un par de marchas ante os seus rivais. O xoves mediuse o San Martín, sétimo, que superou o conxunto do Barbanza no seu feudo. Non foi o día dos de Chofri, que perdoaron e concederon ocasións de perigo ao seu rival, que non perdoou. Bastaronlle 2 goles ao San Martín, o primeiro no 42 e o segundo no 46, para tomar o líder do grupo 5 e asaltar a alta. Peor lle foi os da Pobra o domingo, na súa visita a San Pedro. Os pobrenses comezaron con bo pé o duelo e adiantáronse no minuto 17 grazas ao gol de Manuel Astray, pero a media hora de xogo o Marín igualou o choque. Na segunda parte os locais adiantáronse con 2 goles seguidos tras o 50, e no 66 Juan García curtou distancias, pero no 74 e no 90 o Marín colocou o definitivo 5-2. O Unión mantense terceiro, pero afástase do segundo posto ao encadear 2 empates seguidos. O primeiro sumouno na súa visita ao Arcade. Os de Rianxo adiantáronse co gol de Marcos Otero no 39 e no 78 Isma Cerqueiras anotouse o 0-2, pero en 8 minutos os locais igualaron o marcador. E o domingo os vermellos non puideron superar a Unión Dena. Foi un encontro igualado, pero os de Asados puxéronse por diante no 51, despois de que Cerqueira transformara un penalti. Pero unha vez máis, ao fío do final, no 87, o Unión Dena puxo empate. Agora os rianxeiros o contan con 2 puntos de avantaxe co Vilaboa, cuarto, que loitará por estar na promoción de ascenso. O Valiño tamén caeu nos 2 encontros que disputou. O xoves visitou o Atlético Cuntis e os de Cabo tomaron a dianteira. Dominaron o choque durante 71 minutos, pero os locais deronlle a volta ao marcador en 20 para anotarse o triunfo por 4-2. E o domingo no Salgueirón o Arcade non deu moitas opcións ao Valiño. O descanso o conxunto local mandaba por 2-0 e no 46 os boirenses achegáronse co 2-1, pero pouco despois o Arcade ampliou de novo a vantaxe. No 69 Madio puxo o 3-2, pero no 72 os locais fixeron o definitivo 4-2. Tras esta dobre derrota, o Valiño colócase 15º e só conta con 5 puntos de vantaxe co descenso. E o Taragoña ven de certificar o seu descenso matemático ao perder nas 2 xornadas. Os rianxeiros foron superados con facilidade polo Marcón Atlético, que deixou os xoves os 3 puntos na casa, logo de impoñerse por un cómodo 5-0 o pechacancelas do grupo 5. E o domingo tamén caeron, neste caso por 5-2 na súa visita ao Vilaboa. O Taragoña despídese da categoría a falta de 3 xornadas por disputarse. Mentres que no grupo 2 tampouco lle foron mellor as cousas a esteirana. Os de Muros mantéñense undécimos a 6 puntos da zona perigosa a pesar de perder os seus 2 encontros. O xoves mediuse ao Tordoia e 2 goles ao fío do final da primeira metade deulle a vitoria ao conxunto local. E o domingo o Bertamiráns asaltou o Xosé Luis Vara. Os visitantes comezaron mandando no marcador e no engadido da primeira metade víronse 2 goles máis. Primeiro o empate de Pablo Rama e pouco antes de enfiar vestiarios o Bertamiráns volveu a adiantarse. E xa nos últimos compases os visitantes puxeron o definitivo 1-3.